O próximo luns arranca a campaña Noia Actívase, que se desenvolverá en diversas rúas e prazas do Concello ata o 4 de setembro. Cada día terá lugar unha actividade deportiva en horario de mañá e de tarde. É unha campaña de deporte na rúa que se vai a levar a cabo durante todo o verán, comeza o día 13 de xullo e remata o día 4 de setembro. Son actividades de deporte que se van a levar a cabo en distintas rúas da vila dependendo do día da semana, en horario de mañán e de tarde todos os días, de luns a venres. O horario da mañá será de 10:30 a 11:30 e o horario da tarde de 9:30 a 10:30. Está aberto a todos os públicos e non é preciso inscribirse previamente. As actividades que se van a levar a cabo son GAP, Pilates, Zumba, Zumba Kids, Body Jam tamén para nenos e clases de mantemento, nos distintos cada día, alternando cada día da semana unha actividade distinta. As actividades son totalmente gratuitas e non precisamos que ninguén se anote, o sea, calquera pode chegar á propia clase e incorporarse á mesma. Todas son en espacios totalmente libres. No caso de mal tempo, o Concello designará un emprazamento alternativo para o desenvolvemento das sesións.